Ola camaradas, o ano pasado, o Nadal, o 25 de decembro, fixen a miña primeira media maratón, dixen, veña, vou facer media maratón, va, e fixen en plan, sin mirar ritmo, de chill, tal, non sei que, e saloume a isto. O sea, que, bueno, a ver, para moitos era unha puta merda, pero, bueno, pues dixen, bueno, pues está bastante ben, para non ir mirando o ritmo, ir bastante calmado todo o tempo, tal, non sei que. Hoxe vou intentar facelo unha tradición, a ver como me sae o intento e así, irei así manténdovos updated. Ich fühle mich wie Gigi D'Agostino mit Deredo. 5 Jahre alt mit einer Crazy Focker-Fette. 20 Jahre später hab ich sie schon eine Kotelette. In den Niederlanden sagt man, ich mag Kotelette. Joe's klein, ich höre nie gerne auf Gesetze. Ich finde Wein lecker. Ich bin kein Kenner, doch ich bin ein Feinschmecker. Aber Motherfucker, ich küsste deine Schwester. Valoración final. Vale, acabeina. 2 anos seguidos xa é tradición, non? Con 2 anos seguidos xa vale como tradición. Bueno, a ver, estou un pouco fodido. Bueno, non fui mirando a media en absoluto. A primeira e única vez que mirei canto levaba 17 km 53. Así que ben chill, sen obsesionarme ca media, concentrado, tal, en levar a cadencia, en non ir pesado, tal, non sei que. Fun bastante mellor que o ano pasado, e fixen bastante mellor media que o ano pasado, pero non fixen récord en media maratón por 3 segundos. En Pontevedra fixen 3 segundos mellor que a hoxe. Puta madre, que asco dou, que asco dous, que subnormal son. Pero bueno, iso, tradición media maratón en Nadal, cal é a vosa tradición en Nadal? Estar enfarlopados, estar hoxe de resaca todo o día? Tamén é válido, non? Hai que ser buenistas con todos os tipos de levar a vida e a existencia, non? Pases. Bon Natal, bon Ramadán, bo solsticio de inverno e todo no que creades, é así.